Yo quisiera agradecerle primero a Dirección do Marco y, como no, al Concello de Vigo, las facilidades que nos deu para poderos hacer este acto de presentación de la Ruta do Pincho, da Lamprea do Miño, aquí en estas magníficas instalaciones. Y pensamos que Armáis Vigo era un lugar idóneo para llevarlo adelante, porque de todos los clientes potenciales que tenemos para degustar la Lamprea, pues Vigo, como primera ciudad de Galicia, tiene un potencial enorme que pretendemos hoy, a través de los medios de prensa y a través de boca a boca de cantos estables aquí, que seamos capaces de llegar a mucha gente para que a lo largo de esta semana loca que se avecina de la Lamprea, pues mucha gente a disfrute la Guarda. Porque a Guarda ten xa una zona importante gastronómica, que era a los nuestros peixes, a los nuestros mariscos fundamentalmente, y que ahora va a engarir. No va a engarir, ya lo teníamos ahí, lo que pasa que pasaba como un poco desapercibido o tema de la Lamprea. Que además, después Monse, a miña concelleira que nos acompaña, Monse Magallanes comentará los pequeños detalles, pero creo que por arriba de cualquier otra consideración, vaya a dar mucha facilidad a mucha gente para que pruebe la Lamprea. A la Lamprea no le gusta a todo el mundo, pero es que le gusta con locura. Y a veces se da circunstancia de que a mí, dentro de un mismo matrimonio, pues le gusta a un y a otro no le gusta, y a mí no le gusta nada. Y hay dificultades porque son pocos los sitios, casi ningún, en que puedes tomar una ración de la Lamprea. La Lamprea se encarga, o más normal, de que tengas que encarar una Lamprea y que si solo comes una Lamprea, pues hombre, media Lamprea o más, tiene que quedar ahí. Bueno, esto va a dar facilidades de, en esos 20 noches transcendentos, poder tomar un pincho de Lamprea y además después poder compararlo con otros pinchos, porque va a haber una ruta, unos premios, un pequeño agasallo o remate para aquellos que preparen un mejor pincho de Lamprea, con lo cual, bueno, pues a que le guste Lamprea, tomar Lamprea. Que no le guste, en cualquiera de esos bares o restaurantes, podrá degustar otra tapa, otra cocción. La verdad es que en estos tiempos que corren, que son tiempos de estrecheces económicas, que surdan ideas como esta que surgió entre los ribeiristas Chiño Estaijos y Luis Moraes y los pescadores que también nos acompañan, una representación de ellos, pues he de agradecer. En el Concello da Guarda no podíamos hacer otra cosa que apoyar esta iniciativa, que además coincide con una época do año y que agardemos ter do tempo e que remate xa o inverno de unha vez, pois na Guarda, en toda esta zona do Baixo Miño, debido ao sur da provincia de Pontevedra, é unha zona moi visitada, e, por tanto, potencialmente, aparte dos vigueses, de toda a xente da súa zona de influencia, vamos a ter xente de outros lugares da xeografía española e incluso do estranxeiro que podrán degustar este plato. Por tanto, creemos que a idea boa, creemos que o tempo, como decía antes o concelleiro Ángel Rivas, e o tempo no que se pesca, por tanto, non é un plato que se poida tomar en cualquier época do ano. Esta é a época, esta é o tempo, ademais, na que está mellor a Lamprea, e ademais se vai a preparar de diversas maneiras. O remate Chus, que quen preparou está aí agardando para despois facermos chegar os seus sabores, pois vai a dar conta de como preparou esta Lamprea que temos aí para a degustación de cantos estamos aquí. Pero haberá distintas modalidades, distintas maneras de facer, con cual eu creo que vai a ser moi interesante para os que le guste a Lamprea que poidan facer un recorrido por longo de esos 10 días, por distintos lugares, ata 29 lugares, e despois poder puntuar para decir, esta é, baixo meu punto de vista, a que me gustou máis. Pois nada, convidarvos a todos a que oiades a Guarda nesa semana. En segundo lugar, eu creo que hai que agradecer a iniciativa que xurde dos ribeiristas e dos pescadores. É unha iniciativa que xurde, polo tanto, do propio sector. É unha iniciativa que xurde con carácter de continuidade. Entendemos que iso é o máis importante, que nos tempos que corren, se fai un esforzo, que se faga un esforzo para o futuro, para que teñan as cousas unha certa continuidade. E aquí nace o apoio do sector, e nace fundamentalmente do sector, e, polo tanto, o apoio do Concello non podía ser menos, e tamén está aí. E agradecer tamén a participación de toda a gastronomía guardesa, que desde o primeiro momento apoiou esta idea. E, polo tanto, temos aquí tres punteiros, tres puntais moi importantes, os ribeiristas, o propio sector da pesca e o importante sector da gastronomía guardesa. Monopuntais imprescindibles e moi necesarios hoxe en día porque xeran importantes postos de traballo e xeran, como non, riqueza para a vida.
O esforzo do Concello tamén está aí, non é, non é menor a importancia que tamén ten que o Concello apoie nestes momentos tan difíciles pois iniciativas nese sentido. Aí estamos apoiándoas, reforzándoas, implicándonos en todo o que pode supor divulgación e pôr en valor algo tan importante como é a Lamprea. Fundamentalmente se trata disso, de pôr en valor un produto que está aí, que é un desconhecido seguramente para moitísima xente, sobre todo da miña xeración ou para os máis novos, e por tanto que se trata é de pôr en valor a Lamprea, que todos a un precio moi módico podamos degustala e podamos acercarnos a algo tan exquisito como é a Lamprea, tan difícil de preparar como é a Lamprea, e que require algún coñecemento maiores para poder pôr na mesa un plato deste nivel e desta exquisitez. Por lo tanto, nada, o dito, agradecer ao Concello, agradecer a todo o sector aquí implicado, o dito, os viveiristas, os pescadores e a gastronomía guardesa, por todo o esforzo feito e porque vai ser unha realidade a esta ruta da Lamprea deste ano 2014. Desexar que teña moitísimo éxito, desexar que moitísima xente poda acercarse á Guarda e degustar a Lamprea, desexar tamén que teña continuidade en vindeiras ocasións. Invitar, por lo tanto, desde aquí a todos os vigueses e viguesas que queiran acercarse pola Guarda e que queiran disfrutar da Lamprea e de todo o noso entorno. Damos as gracias por vir. Eu sou un vigueirista da Guardia, de vista da Lamprea, e creo que esta foi unha idea que surgiu por parte que a captura, que somos pescadores, por parte nosa. Iso, na Guardia non había nada por parte de Vista da Lamprea, entonces surgiu esta idea de facer unha cesta, unha ruta, un pincho, para que a xente sepa que a Lamprea, pois moita xente non sabe que a Lamprea en sí, conocía de nombre, pero non sabe comela, porque non hai forma. Porque na Guardia hai un montón de anos, sí que había algúns bares ou restaurantes onde preparaban partidos de Lamprea, pero hoxendía non hai. Entonces puxémonos en contacto con restaurantes, foi unha boa participación para que preparara un pincho de Lamprea para que a xente ya coma, que a desguste, que sepa o que é unha Lamprea. Que a Lamprea é un manjar, que parece que a xente ya desconoce. Entonces eu creo que isto que é unha boa idea, creo que hoxe vai ser un día, creo que vai ser dentro dos anos, ou mellor, isto vai ter bastante menos auge, creo que vai, ou vamos a estendernos a outros ayuntamientos, do Rosal, de Miño, hasta Tui, toda a Ribeira do Miño, porque na outra parte, na orilla do río, pois sí que xa teñen todo isto, pero na parte nosa, pois non temos nada disto, la festa van pelear, entonces, tiña que haber algo, e creo que isto vai ser o mellor para todos. Espero que na Semana Santa, pois, vai a moita xente a probar a Lamprea.